Benvidas a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Vitórias e Solas, capítulo 4. Maria. Bos días, clementinos e clementinas. Hoxe, no noso cuarto programa, presentamos un pintor moi famoso. Chámase Vincent Van Gogh e fixo miles de obras, sabía delo. Ahora imos escoitar como se fixo tan coñecido. Estade moi atentas e atentos porque imos falar da súa vida. Vincent Van Gogh é considerado como un dos artistas máis importantes da historia. A pesar disto, ao longo da súa vida, só puido vender uns poucos cadros. Van Gogh naceu no ano 1853 nun pobo de Holanda. Era o maior de 6 irmáns e co que mellor se levaba era con seu irmán Theo. Gustáballe moito as cores e a natureza. Por iso pasaba moito tempo no campo, porque lle gustaba pintar paisaxes e campesiños traballando. Durante un tempo foi vivir a París. Alí coñeceu moitos artistas que o admiraban, pero non vendía nin cadro e púxose moi triste. Como a súa saúde mental non estaba moi ben, un día, despois dunha liorta, autolesionouse e cortouse unha orella. Foi ingresado nun hospital. Finalmente morreu con só 37 anos, deixando feitos 2000 cadros. Despois da súa morte, o seu irmán Theo fixo unha exposición con todas as súas obras. E por fin, Van Gogh foi valorado como se merecía e agora é un dos pintores máis famosos do mundo. Gustouvos a súa vida? A que non sabíades que se cortou unha orella? Non puido vender moitos cadros en vida, pero te axudoulle a que hoxe en día sexa reconocido. Na aula creamos os xirasois, a noite estrelada e o autorretrato. A continuación, imos falarvos destas obras de Vincent Van Gogh. Prestade moita atención.
A primeira obra de arte que pintamos foi A noite estrelada. Representa o ceo de noite, un ceo que pintou dende a súa habitación nun hospital para xente con problemas mentais. Nesta pintura utiliza cores como o azul e o amarelo e representa remuíños, estrelas e a lúa. Tamén pintamos a obra Os xirasois. Este cadro forma parte dunha serie de cadros onde utilizou a súa cor favorita, o amarelo. Representa a gratitude, a alegría e a amizade. Finalmente, traballamos co retrato do artista. Van Gogh non tiña cartos para pagarlle a modelos e poder pintalos. Por iso, pintouse a el mesmo. Para practicar, fixo máis de 30 autorretratos. No autorretrato que traballamos, Van Gogh utilizou as súas típicas liñas curvas e vemos o seu pelo verbeño e os seus ollos claros. Grazas a estas ondas parece que o cadro se move. O fondo, a barba e o pelo. Para pintar o cadro, utilizamos cores frías, turquesas, celestes e verdes. Pero o que máis destaca é a súa cara, na que utilizamos cores cálidas como o laranxa. A que as súas obras son increíbles. Custounos moito facelas na clase de segundo. Foi moi divertido. Estes cadros xa están expostos no segundo andar do colegio, como xa sabedes. Gracias por escoitarnos. Estad atentos e atentas ao próximo podcast. E non esquezades escoitar Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.